A Deputación Provincial está executando en Chantada unhas obras na zona da Ribeira, en concreto na carretera provincial 1804 de Touza por Belesar a LU 533. Nesta entrada, a institución luguesa está a mellorar o pavimento e a ensanchar varias zonas, concretamente a situada nos puntos kilométricos 2370, 4900 e 5670, co fin de incrementar a seguridade e favorecer o paso de vehículos de maior tamaño. Estas actuacións contan con 74.000 euros outorgados pola Deputación de Lugo. Segundo a nota de prensa da Deputación ao Consello Regulador da Ribeira Sacra nos seus datos oficiais, estas obras facilitan o paso a 200 hectáreas de viñedos existentes na zona e favorecen a produción dos 2 millóns de kilos de uva que se rexistran. A súa venda directa xera 2 millóns de euros, cantidade que se incrementa ata os 5 millóns de euros coa transformación en viño. O Consello indica que son 150 os viticultores de Belesar beneficiados destes traballos, empregos directos que se manteñen, e 7 as bodegas beneficiarios indirectos xunto cos seus traballadores. O organismo provincial asegura que estas obras en Chantada impulsan a economía da zona sur da provincia, non só impulsando un sector como o da viticultura que afecta de xeito notable a sostibilidade do contorno, senón tamén potenciando un turismo de calidade.